Versos somos o que un día amamos, o que un día fomos, o que xa pasou. Son versos deste libro, Inscripcións, o novo poemario de Carlos Callón, que acaba de publicar Editorial Galaxia, uns poemas, os seus, que falan da perda, da morte e tamén do amor. Unha meniña recolle a modo as grandes sabas brancas tendidas nas silveiras. Soña un pouco con fuxir de algures e sente morriña polos mortos que viu e xa esquenceu. Un día será miña nai, a que hoxe xa case non está, a que eu soño que me pide cousas que xa non lembro. De algún xeito este libro o que é unha tentativa de rexistrar as perdas. Non? Din que o proceso de dó chega un momento no que se recoñece que a perda se produciu. Pois de algún xeito axuda a isto este libro. Saber que esa necesidade de aferrarse de algún xeito ao que perdemos, mais sabendo que hai que mirar para adiante, efectivamente, non? É que aínda que non haxa xeito total para nomear esas perdas, que hai que tentalo. Amnesia a cada intre. Teño saudade de todas as familias que creceron, se separaron e morreron. Das paredes núas que foron fogares. Do brillo efémero coa promesa do eterno. De novo, a poesía é unha tentativa, unha posibilidade tan limitada como outras. Que ten de boa a poesía e de diferente? Pois xustamente esa idea de asumir que a linguaxe non chega, non? Niso consiste en boa parte a poesía, non? A poesía segue existindo como xénero, a pesar de todas as dificultades do mundo actual, é porque xustamente serve para dar palabras para aquilo para o que non temos palabras. Fiquei en vela para amar o teu respiro. Algo aínda cavaba fontes en min.